se celebrou ese último pleno ordinario do Parlamento Galego antes do parón do verán? Cal é o balance do Partido Popular? Sacaron adiante leis importantes, a lei de estradas, a lei de universidades. En definitiva, creo que o Partido Popular fixo o seu traballo. Claramente negativo en dous ámbitos para o Partido Socialista fundamentais. O primeiro ten que ver ca situación social, económica e laboral. Despois hai un sesgo ideolóxico claro do Partido Popular hacia un ataque aos servicios públicos esenciais, sanidade, educación, políticas sociais. Bastante decepcionante, non? En primeiro lugar, porque non somos capaces de que nos resolva algunha cuestión dos problemas grosos que temos no noso país, o señor Feijóo, estamos a falar fundamentalmente do paro, e en segundo lugar, é como unha especie de esperpento, non? No que está convertindo a política o señor Feijóo. Creo que remata este período de sesións con varios récords, non? O récord de que o presidente da Xunta non contestou, eu creo, a ningunha das preguntas que se formulou. O récord de promesas incumplidas. O récord tamén das mentiras. Que asignaturas pendentes quedan para o próximo curso político ou vanse cos deberes feitos? Estamos traballando ben, as portavocías están ben definidas. Probablemente o mellor o que temos que facer é salir un pouco máis á rúa. Moitas, entre outras, porque non nos vamos de vacacións, como sabedes, estamos con todas as comisións e mesmo tamén vamos a aproveitar estes meses para facer un montón de iniciativas e, sobre todo, empezar xa a elaborar proxectos legislativos. Sempre hai que procurar facer as cousas mellor, pero creo sinceramente que calquer persoa que siga con un mínimo de atención a actividade desta Cámara constatará que o Bloque Nacionalista Galego é un grupo parlamentar enormemente activo. Obviamente, temos un programa electoral que cumprir, temos un calendario legislativo que cumprir ao longo destes 4 anos e, obviamente, os objetivos que se plantexaron neste primer período de sesións se están cumprindo con creces. Que nota cree que lle poría a cidadanía galega aos deputados galegos? Home, eu creo que non suspendemos. Eu aquí desenvolves un traballo político que é importante. Seguramente que mala, non? É dicir, eu, ademais, comprendo as críticas que se están a facer por parte da cidadanía e, sobre todo, o afastamento que hai, non, respecto da política. Que o suspenso de uns sería un suspenso aínda maior, sería un cero patatero. Dentro do Parlamento hai moito traballo de todos os diputados, e hai moito máis do que a veces se ve fora, non? Poñase unha nota. Eu creo que estamos traballando ben. E un bien, pois... Un seis. A mí non me gusta poñer notas, non? Porque non vai na miña forma de ser, pero efectivamente suspendemos e con razón. Non, eu nunca optei por autocalificarme. Creo que sería, ademais, enormemente petulante pola miña parte. Creo que temos un... Non vamos a decir unha matrícula de honor, pero sí temos unha matrícula, unha nota bastante alta. Non? Un sobresaínte. Sí, un sobresaínte, podíamos decir. Vostede que nota sacou en bacharelato para acceder á universidade? A nota de conxunto foi un 7 con algo. Non recordo, 7 con 3 ou 7 con 4, algo así. Según o baremo de ver, vostede era apto. Sí, según o baremo de ver, eu era apto. Agradezcolle moito o seu examen do ministro Berce. Non me acordo, teño dúbidas na selectividade, pero que non son capaz de acordarme. Non sei se perto dun 7 ou algo así, cando fixe, pero non me acordo, non quero mentir. Por aí andaría, polo 6,5, pero sinceramente non me lembro da nota exacta. Eu fixe en Xeografía e Historia, e de feito tive un premio extraordinario, non é por presumir, pero si o tive, de licenciatura, de doctorado, e son profesor da Facultade de Xeografía, co cual, bueno, eu fun, entre comillas, un bo estudiante, pero a veces son por circunstancias. Moitas matrículas no seu expediente? Algúnas. E algunha chuleta confesable nada, a estas alturas? Non, eu fun boiña, nada. Nada de copiar? Nada, non. Boiña ou parva? Non, parva, non sei. Non, a verdade é que non, porque non valgo, o sea, non, a verdade é que non. Sí, bueno, eso sempre é confesable. Chuletas non sei, intentar copiar por os compañeiros ou que os compañeiros copiaran por un, de logo, non, porque eu creo que quen non teña pecado que tira a primeira pedra. Fun case sempre legal. Bueno, intentaba a veces cando facer as miñas trampiñas, como casi todo o mundo, pois apuntando unha cousa na mão, pero bueno, cousa sin maior interés. Creo que copiando e facendo trampas nos estudios podes ganar unha etapa, pero nunca ganas a carreira, nunca.